O Danilo está vivendo un momento conturbado lá no Río de Janeiro. A información é que Botafogo está enfrentando serios problemas financeiros e já acumula 2 meses de salarios atrasados. Vese pode unha coisa desas. Un jogador do calibre do Danilo, que está en alta total, con convocazón para a selección brasileira e 5 gols marcados neste campeonato brasileiro, pasando por esa situación de incerteza. A Leila xa ficou de ollo aberto, porque o clima lá está pésimo, e o jogador estaría moito insatisfeito con esa falta de profesionalismo. O Danilo é un albo antigo, e con a janela de transferencias prestes a abrir, o Palmeiras pode atravesar ese camiño para repatriar ese craque que cairía como unha luva no esquema do Abel Ferreira. Ele xoga moita bola, dita o ritmo do xogo, e infelizmente para nós, até fez gol contra o Palmeiras recentemente, o que ele nen debería ter feito, né Danilo? Mas o futebol ten desas, e agora a diretoría estuda os camiños para transformar ese interese en unha proposta oficial. Imagina o medio campo da xente con o Danilo de volta ao lado do Andreas Pereira e do Marlon Freitas. É para deixar cualquier adversario desesperado. Mas olla só, a movimentação non para por aí, e eu xa vou te contar sobre unha proposta astronómica que chegou da Inglaterra para levar unha das nosas maiores joias. Mas antes de entrar nos detalles deses valores absurdos, a xente precisa falar sobre como o mercado está enxergando o Palmeiras como un shopping de luxo. O Newcastle, la da Premier League, aquele time que está nadando no diñeiro, acabou de apresentar unha proposta oficial de 45 millóns de euros pelo noso Alan Elias. Iso mesmo que vos ouviu, 45 millóns de euros. Convertendo para a nosa moeda, é diñeiro para ninguén colocar de feito. É aquela situación que a xente fica con o corazón na man, porque o menino é bon de bola demais. O Alan Elias e o John Arias están formando unha dupla que é un verdadeiro terror para os defensores adversarios. Cuando os dois están en campo, un de cada lado, non ten como a marcación dobrar. Se o lateral adversario focar no Arias, o Alan sobra no un contra un. Se focar no Alan, o Arias entra cortando para dentro e solta a pancada, como ele já cansou de facer nesta temporada. É unha sintonía fina, algo que a xente non vía moito tempo na nosa ponta. Mas con unha proposta dese tamaño, fica difícil segurar. Ten que colocar aquela fita de presente, facer un lazo ben bonito e mandar entregarla na Inglaterra, porque 45 millóns de euros axudan a blindar o restante do elenco e permiten que a xente vá ao mercado buscar pezas aínda máis consagradas. E non para por aí, porque o Flaco López tamén está sendo viciado de perto pelo Atlético de Madrid. O cara é o artilleiro do time con 9 gols na temporada, e o seu faro de gol está chamando a atención do futebol español. Perder o Alan Elias e o Flaco López de unha vez só sería un golpe duro, mas o Palmeiras já está traballando con nomes de peso para non deixar o nivel cair. O plano B, ou mellor, o plano de élite, envolve un pacotón vindo directo do Zenit, na Rusia. O zagueiro Nino já está prácticamente fechado. Os detalles burocráticos están sendo finalizados e ele chega para dar aínda máis seguranza para o noso sistema defensivo ao lado do Gustavo Gómez e do Murilo Cerqueira. Alén dele, o lateral Wendel avanzou moito nas negociacións e pode ser anunciado a cualquier momento. Mas a cerella do bolo sería o Luis Enrique, tamén do Zenit. Se a xente perder o Alan, a idea é tracer o Luis Enrique para manter a velocidade e a técnica no setor ofensivo. Imagina só o estrago que ese pacotón con Nino, Wendel e Luis Enrique faría por aquí. Sería para ninguén segurar o Palmeiras en busca de máis un título do Campeonato Brasileiro e da Libertadores. O mercado está axitado, e a xente precisa ficar de ollo en cada paso da Leila e do Departamento de Futebol. Agora, saindo un pouco dese turbillán de contratacións e vendas, precisamos focar no que acontece dentro das 4 liñas, porque o desafío que temos pela frente no próximo domingo, día 5 de abril, é dos grandes. O Palmeiras viaxa até Salvador para enfrentar o Bahía na Arena Fontenova. Jogarla na Bahía nunca foi fácil, o clima é quente, a humidade é alta e a logística de viaxen sempre exixe moito do condicionamento físico dos nosos atletas. A delegación já está preparando tudo para ese deslocamento no medio da semana, garantindo que o tempo de recuperación sexa o maior posível. O Abel Ferreira sabe que pontuar fora de casa é o que define o campeón do Campeonato Brasileiro. Non adianta nada ser o rei do Allianz Parque e tropezar nesas viaxens complicadas. O Bahía ten un time cualificado, que sabe usar o factor casa para presionar. Mas o noso elenco de 2026 é moito máis cascudo. A preparación na Academia de Futebol está sendo intensa, con foco total na parte táctica e na manutención da pose de bola. Precisamos ser intelixentes, esfriar o xogo cando necesario e aproveitar a velocidade do Ramón Sosa e do Felipe Anderson nas transicións rápidas. É xogo de xadrez, meus amigos.
O Abel está estudando cada detalle do adversario e a expectativa é que a xente consiga traser os 3 pontos para continuar na lideranza isolada da competición. É foco total, é suor no manto albiverde e a certeza de que temos grupo para encarar cualquier pedreira en cualquier estadio deste país. Falando en elenco e preparación, a situación do departamento médico é algo que preocupa e ao mesmo tempo traz esperanza para esa secuencia pesada de xogos. O Vitor Roque é a nosa grande preocupación do momento. Ele ven sofrendo con dores xatas no tornocelo desde aquela pancada que levou no clásico contra o São Paulo. Ele até tentou xogar, entrou no segundo tempo en algunhas partidas, mas está claro que non está 100%. O obxectivo desa pausa da data FIFA, eses 11 días en xogos oficiais, é justamente serar o Vitor Roque. A comisión técnica e os fisioterapeutas están facendo un traballo intensivo para que ele volte sen neñuma restrición. A xente precisa dele inteiro, porque a dupla Vitor Roque e Flaco López é o que temos de mellor. Juntos, eles xa soman 15 gols na temporada. É unha media absurda. Se o Vitor Roque estiver ben físicamente, o Palmeiras gaña unha mobilidade que traba a defesa de cualquier time. Ele arrasta a marcación, abre espazos e finaliza con unha precisión cirúrxica. A torcida está ansiosa para ver eses dois brillando novamente sen neñuma dor atrapallando. E por falar en espera, a situación do Pauliño é de deixar cualquera un impaciente. Vese pode. O cara operou no día 4 de julio do ano pasado, e hoxe, día 2 de abril, estamos completando quase 9 meses de recuperación. É o tempo de unha xestazón completa. O investimento feito no Pauliño foi pesado, algo na casa de 150 millóns de reais, entre contratación e salarios, e até agora o retorno técnico foi moito pequeno. É claro que ele fez aquele gol salvador contra o Botafogo no Mundial, que garantiunos a clasificación e ficará na memoria, mas un xogador dese nivel non pode ficar tanto tempo parado. A familia Palmeiras cobra unha explicación clara. Afinal, qual é a función do Pauliño? Ele é xogador de futibol ou é paciente de hospital? Brincadeiras aparte, o Palmeiras espera que agora, en abril, ele finalmente sexa reintegrado ao grupo e comece a ser relacionado para os xogos. O Abel Ferreira conta con ele para ser ese diferencial técnico, un cara que pode mudar o xogo con un drible ou un pase milimétrico. Se o Pauliño voltar ben, ele se torna o mellor reforzo que poderíamos ter para o restante do ano. É máis un xogador de selección dentro de un escuadrón que xa é furtísimo. Mas a paciencia ten limite, e a xente quer ver ese investimento correndo atrás da bola no gramado do Allianz Parque. En cuanto os xogadores se recuperan na Academia de Futebol, o noso comandante Abel Ferreira aproveitou eses días de folga para ir até Portugal visitar a familia. Moita xente critica, fala que o técnico debería estar aquí o tempo todo, mas na moral, o cara é humano tamén. Ese esquema xa está todo combinado con a diretoría faz tempo. Sempre que teño unha pausa de data FIFA, un membro da comisión técnica é liberado para ver os familiares lá na Europa. Non dá para facer un bate e volta para Portugal en 2 días, entao ele estendeu un pouco a estadía e debe estar de volta no sábado para comandar o último treino antes da viaxen para Salvador. O Abel merece ese descanso. O traballo que le fase é exhaustivo, e os resultados estaba aí para todo mundo ver. Ya fomos campións paulistas este ano, somos líderes do campeonato brasileiro, e o time xoga por música. Cuando ele voltar, a batería vai estar recarregada para enfrentar o mes de abril, que promete ser insano, con as estrellas na Libertadores e na Copa do Brasil chegando. É moita coisa en xogo, e ter o técnico focado e descansado é fundamental para a xente manter esa pegada vencedora. O clima na Academia de Futebol é de moito traballo, mesmo con as folgas que foron dadas no inicio da semana. O persoal voltou aos treinos nesta cuarta-feira e o ritmo já subiu. O Andrei López, o João Martins e o restante da comisión técnica están pegando pesado no condicionamento físico. A xente sabe que o calendario do futebol brasileiro non perdoa a ninguén. É cuarta e domingo sen parar, e se o xogador non estiver con o físico en día, a lesão aparece na primeira dividida. Por iso esa pausa foi tan celebrada internamente. Foi o momento de recuperar xogadores como o Mauricio e o Lucas Evangelista, que viñon de unha secuencia moito grande de xogos no mediocampo. O elenco de 2026 é, sen dúbida neñuma, o grupo máis cualificado que o Abel xa teve en Maus. Ele teño opções de sobra. Se precisar de máis marcación, teño Emiliano Martínez e o Marlon Freitas. Se precisar de criasao e chegada na área, teño Andreas Pereira e o Vítor Figueiredo. É un elenco equilibrado, onde non existe titular absoluto que posase acomodar. Quen entra, dá conta do recado, e manteño o nivel lá no alto. Eu fico aquí pensando, se a xente realmente conseguir repatriar o Danilo e aínda trouxer o Nino e o Luís Enrique, quen é que vai conseguir parar ese Palmeiras? É unha selección vestindo verde. O traballo da diretoría en buscar eses nomes puntuais mostra que o clube aprendeu con os erros do pasado,
e agora foca en xogadores que chegan para vestir a camisa e xogar, sen necesidade de longo tempo de adaptación. O Jon Arias e o Marlon Freitas son exemplos claros diso. Chegaron e tomaron conta das súas posições. É esa mentalidade que faz o Palmeiras o maior campeán do Brasil. A xente non entra nas competições apenas para participar. A xente entra para amasar os adversarios e buscar a taza. E con ese planexamento serio, as chances de suceso aumentan demais. A torcida precisa continuar apoiando, lotando o Allianz Parque e facendo diferenza nas arquibancadas, porque o que ese time entrega de raza e técnica é algo fora do común. Sobre o xogo contra o Bahía, é importante a xente ficar de ollo na probável escalación. O Carlos Miguel debe continuar firme no gol. Ele ten pasado unha seguranza impresionante e mostrado que a substituición na meta foi feita con moita inteligencia. Na defesa, a dupla Murilo Cerqueira e Gustavo Gómez é a nosa rocha. Nas laterais, o Piquerez pela esquerda e o Kelvin ou o Agustín Giai pela direita dan o apoio necesario ao ataque. O medio campo debe vir coa aquela pegada forte do Marlon Freitas, a visán de xogo do Andreas Pereira e a movimentación do Mauricio. Na frente, se o Vitor Roque tiver condições, ele comeza ao lado do Flaco López e do Jon Arias. É un time ofensivo, agresivo e que non ten medo de xogar fora de casa. O segredo vai ser controlar o ímpetu inicial do Bahía e explorar os espazos que les van deixar ao tentarnos presionar. O Sol de Salvador pode ser un adversario a máis, mas o noso preparo físico na Academia de Futebol é de primeiro mundo e os xogadores están prontos para esa batalla. Eu vou continuar acompañando cada detalle desa negociación do Danilo e da posíbel venda do Alan Elias para o Newcastle. Asín que eu tiver máis informações de bastidores, eu volto aquí para contar tudo para vocés. O mercado da bola non dorme, e o Palmeiras é sempre o protagonista das noticias máis quentes. A xente vive un momento mágico, e cada movimento desa diretoría pode consolidar aínda máis a nosa hegemonía no futebol sulamericano. É hora de união, de acreditar no traballo do Abel Ferreira e de empurrar o noso Verdão rumo a máis unha vitoria lá na Arena Fontenova. Non vai ser fácil, mas o Palmeiras nasceu para vencer desafíos e superar as expectativas de quen dubida da nosa forza. Fique ligado aquí no canal porque o clima está fervendo e as novidades non paran de chegar. Gostou desa análise completa sobre o noso Verdão e quer ficar por dentro de absolutamente tudo o que acontece no mercado da bola e nos bastidores da Academia de Futebol? Entón non perde tempo e se inscreva agora mesmo no canal Meu Palestra News.